Ola, amigos e amigas. Esta noite vou a unha festa de disfraces terroríficos. Eu vou disfrazada de bruxa. Outros van de vampiro, de demo, de Frankenstein, de momia. Hola, Olinda. Oh, vas disfrazada de bruxa. Sí, vou a unha festa de disfraces terroríficos. Eu vou de bruxa. Outros van de Frankenstein, de demo, de momia. Olinda, non che cheira raro? Raro? Pois non me cheira raro. A que che cheira a ti? Pois a min cheírame a home lobo. Pero como se vai cheirar a home lobo? Sí, a home lobo. Cheira a home lobo. Pero como vai cheirar a home lobo, Braulio? Pois cheira a home lobo porque anda pola casa un home lobo seguro. Igual se agochou no armario. Mamá, hai un home lobo solto na casa. Ben, Olinda, era unha broma. Eu vou ir á festa de disfraces terroríficos disfrazado de home lobo. Ei, Olinda. Somos os bolechas, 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 somos os bolechas. 6 irmás máis un can. Os bolechas. Cabazas terroríficas. Tes medo as cabazas, tatá? Esta é unha cabaza de Halloween. Fixémola na miña escola. A que dá medo? Son a bruxa coruxa. Para, tatá! Mas me machucar a cabaza. As cabazas de Halloween son para dar medo. Ti non tes medo porque son un bebé. Pero cando sexas maior, xa verás xa. Ti tamén fixeches unha cabaza do Samaín, Sonia? Non é do Samaín, é de Halloween. Pois na miña clase chamámoslles cabazas do Samaín. Eu tamén fixen unha, teña na cociña. Ei, ti tamén tes dun calacú, Sonia. Non é un calacú, é unha cabaza de Halloween. Na miña clase chamámoslles cabazas do Samaín. Pois na miña clase chamámoslle calacús. Eu tamén fixen un, teño no baño. Ei, de quen é esa cabaza? É como as cabazas de defuntos que facemos na miña clase, Non é unha cabaza de defuntos, Carlos. Nin é un calacú, nin é unha cabaza do Samaín. É unha cabaza de Halloween. Na clase de Sonia chamanlles así. Si, chamámoslles cabazas de Halloween. Pois na miña clase chamámoslles cabaza de defuntos. A miña teño no balcón. Ei, unha cabaza de todos os santos. Ai, non é de todos os santos, Pili. É de Halloween. Na clase de Sonia chamanlles cabazas de Halloween. Si, é unha cabaza de Halloween. Pois a miña profe de música chamalles cabazas de todos os santos. E a de gimnasia chamalles cabazas do Samaín. Nós chamámoslle calacús. Pois na miña clase chamámoslles cabazas de defuntos. Ei, teño unha idea. Por que non facemos un concurso a ver que cabaza dá máis medo? Eu fixen unha, teño no frigorífico. Vale. Sí. Empeza Sonia. Mentres ela pon a súa cabaza na mesa, nos marchamos. Pero a miña xa a vistes. Vou na disfrazar. Venga. Vou na disfrazar de príncipe vampiro.
disfrazada de príncipe vampiro. ¡Qué medo! ¡Ay, que dá medo! ¡Para, tatá! Vasme machucar a cabaza! Ei, agora tóqueme a min. Veña, marchade, marchade. ¡Pou! Vou buscar a miña cabaza á cociña. Ai, ai, van mexar co susto. Ai. Ei, xa podedes vir. ¡Qué susto! ¡Qué terrorífica! Pois a min dame moito medo, Veña, agora tócame a min, fora, marchade. Veña, imos. Vou buscar a miña cabaza ao balcón. Ai, con esta cabaza van ter pesadelos de noite. Ei, xa podedes vir. Un zombi, que espanto. Pareces o veciño do sexto. Ai, é verdade, sí que se parece o veciño do sexto. Ten cara de zombi. Agora tócame a min. Marchade. Veña. Vou buscar a miña cabaza ao frigorífico. Ei, que pasa, Pili? Onde está a túa cabaza? Fun buscala ao frigorífico. Na mesa da cociña vin a cabeza dun zombi. Un zombi de verdade. Está. A cabeza dun zombi. Cala, tata, non espertes o zombi. Mamá! Que pasa? Son eu. Venho a buscar o coco de Noa, a veciña do primeiro. Deixouno aquí mentres ia á tenda. Un coco. Sí, un coco. Na escola de Noa fan cocos. Gústanlles máis que as cabazas. Seguro que dá máis medo. Un coco. Somos os bolechas, con vos queremos xogar. Escoitar amigos, vémonos que presentar. Eu son Loli. Eu son Pili. Sonia. Braulio, Carlos e tamén da